Os aranceis son os impostos que un país lles pon ás súas importacións. É unha das ferramentas económicas máis proteccionistas. Encarecer con taxas os produtos que veñen de fora para favorecer a produción nacional. O seu uso estivo estendido, pero foi decaendo progresivamente despois da Segunda Guerra Mundial, coa liberalización do comercio internacional. A chegada de Donald Trump á Casa Branca revitalizou esta medida económica que ao longo da historia tivo luces e sombras. A historia económica indica que os resultados das políticas arancelarias nunca son exitosos porque ao final sempre hai un contraataque. Digamos que a política arancelaria ten ventaxas, é dicir, efectivamente consigue o seu objetivo cando o contrincante non ten capacidade de resposta. É dicir, se unha gran economía fronte a unha pequena economía que non ten capacidade de resposta, digamos que aí sí que ten sentido porque o contraataque vai a ser moi débil e non vai a xerar efectos. Sin embargo, estamos falando dunha guerra comercial Estados Unidos contra China ou Estados Unidos contra Europa e os efectos poden ser moi potentes e digamos que os efectos globais que se poden xerar desta guerra arancelaria poden ser moi graves. Mais que probable será unha suba de prezos e da inflación nas economías implicadas. É case inevitable, din os expertos, unha recesión na dos Estados Unidos. A nivel global, percíbese un clima de inestabilidade económica pouco favorable para os mercados. Hai que medir ata que punto podemos chegar a unha crise a grande escala, pero os efectos non son descartables. Efectivamente, pode haber impactos esencialmente sobre as industrias nas que estamos centrando o debate arancelario, fundamentalmente industria metalúrxica. Eso pode ter un impacto negativo sobre a produción destas industrias que repercutirá sobre o emprego e non é descartable que haxa efectos de arrastre sobre o resto da economía. A incerteza nos mercados, a nivel, non xa non son mercados financeiros, a nivel de mercados de bens, de mercados de produto, a nivel de confianza dos consumidores das empresas, digamos que é o peor inimigo das economías. Entón, unha vez que se xere este clima de incerteza, sair dele é difícil. E esa eu creo que é o principal risco que temos a curto plazo neste momento na economía mundial, é este elevadísimo nivel de incerteza que está provocando as decisións de Trump. A Unión Europea teme un efecto contaxio. A nivel interno, os 27 analizan o impacto dos aranceis. A industria española calcula que podería perder un 10% de facturación. Galicia prevé un efecto menor. No noso caso, as exportacións a Estados Unidos son alrededor do 2,6% do total, uns 800 millóns de euros nos últimos 3 anos, que estamos estabilizados nesa cifra. Co cal, ese sería o importe extremo que se podería perder, que nunca se vai a producir esa situación. No caso máis extremo de todos, que sería que se reducisen a cero, que evidentemente nunca vai a ocorrer, perderíamos un punto porcentual do PIB. Se nos poñemos nun escenario negativo similar ao que analizaron as cámaras de comercio a nivel español, o que perderíamos é un 20% das exportacións aproximadamente nese escenario negativo, que suporía alrededor dun 0,25 puntos porcentuais do PIB, co cal sería un impacto limitado. Agora mesmo hai unhas 1000 empresas galegas que exportan mercadorías aos Estados Unidos, 90 delas do sector do aceiro e do aluminio, afectadas directamente polos aranceis. A industria española non puxo sobre a mesa a posibilidade de abandonar o mercado estadounidense, máis ben está á espera dun futuro desarmamento arancelario.